Érase unha vez moi bromes, moi guaves, moi pobres. Sempre facían caso a súa nai. Gustaballes moito xogar no bosque. Un día estaban xogando a escondite E perdéronse. e caíron nun pozo subterráneo. E había moitos animais. E había un oso moi grande E un tesouro. e había unha rocha por onde poder sair. Correron moito hasta chegar a casa. E polo camiño o oso tropezou cunha bola e rompeu os fociños. E a nai está moi preocupada. Entraron nun tesouro moi grande. E a nai colleu unha vasoira e pegoulle o oso nos fociños. O oso asustouse e volveu fuxindo por o bosque. E os nenos non volveron a xogar no bosque sen o permiso da súa nai. E a nai co tesouro conseguiu xoguetes os seus fillos e para todos os amigos da aldea. E desde ese día todos foron moi felices. Eu chámome Uxía, tengo 6 anos e vivo na Moda. Os outros nenos de 4 anos son de Campado. Eu son Anxo, son de Cambados e teño 10 anos. Eu son Carolina, teño 10 anos e vivo nos Caeres. Eu son Laura, teño 7 anos e vivo en Cambados. Eu son Sergio, teño 9 anos e vivo en Cambados. Eu son Claudia, teño 9 anos e vivo en Cambados. Eu son Uxía, teño 9 anos e vivo en Cambados. Eu son Sabela, teño 9 anos e vivo en Sineiro. Eu son Laura, teño 10 anos e vivo en Castillo. Eu son Martín, teño 8 anos e son de Cambados. Eu son Noa, tengo 7 anos e vivo en Cambados. Chámame Lucía, teño 8 anos e vivo en Cambados. Chámome Iria, teño 8 anos e vivo en Cambados. Me chamo Antara, teño 6 anos e vivo en Cambados.